Ía Bébedo no tractor e Rocío, que pasou? Que pasou? Que non pasou? Que se espetou directamente contra a igrexa, oiches. Mirade o furado que deixou nesta capela de Guitiriz, Falamos de que atravesou directamente a parede, tirou con ela, deixou ese burato, non só iso, senón que tamén o que fixo foi estragar algunhas imaxes e ata un retablo do 1693. Pero o condutor dese tractor non quedou aí a cousa. El tirou ca capela, aparcou o tractor xusto ao carón e fuxiu dali. Din que o home esnafrouse co trator contra o muro, deixou o trator e marchou do lugar. Estaba no lugar en San Medel e colleu o trator por aquí abaixo. O trator non daba máis, eu bateu o Carballo que está aí. O trator primeiramente deu naquele No Carballo, sí. Carballo, sí. E despois, pois claro, non podría... Por fortuna, reduciu a velocidade, porque se non chega a petar contra o Carballo leva... Iría todo, claro. Polo visto, un retablo do ano 1693 quedou totalmente desfeito. O retablo quedou esnaquizado porque xusto estaba aí nesta parede. Lógicamente foi o que recibeu O impacto todo. o impacto todo. Ela quedou por dentro, podes figurar toda a pedra que estaba fora vai dentro. Esther, este é un vídeo grabado pouquiño despois do acontecido, non? Sí, un rato despois. Temos imaxes e partes do retablo. O San Roquiño é o perro que, gracias a Dios, polo visto non sufriron nada. Pero os cachos do retablo, o retablo está Claro, totalmente claro. desfeito. E algún máis que queda aínda debaixo das pedras. Pero, si ven de arriba, si sucede vindo de arriba, houbera levado a esquina, e houbera levado o tellado, e houbera levado todo. máis grave todavía, houbera quedado máis esnaquizada aínda a capilla. Despois de esnafrarse contra a capela, foi probar outra vez. Colleu o trator para atrás, partiu aquí unhas poucas pedras e me deixou para o bar, acabándose de borrachar. Problemas co alcohol, non? Todos os días. Non había ningún que non sexa colocado, todos os días. 70 anos e non acordo isto na vida. Toda a vida, sí. E menos mal que non había nadie dentro, nin pasaba nadie por aí. Que gracias a Dios non houve desgracia ninguna. Non sei se lles preocupa agora non poder celebrar aquí a festa cando toque. Temos, como se suele decir, remedio, que temos a de arriba, a iglesia de arriba. Esther, impresiona ver así, a Sí, capela. hombre, claro, que impresiona porque sobre todo os que a conocemos de toda a vida, Eu caseime nesta... claro, Casouse vostede aquí nesta capela. que conocen de toda a vida. Sí, pero bueno, é así e non hai nada que facer. En fin, cousas que pasan que llevamos a facer. Home, pero a capela leva 300 anos e nunca nada pasou. De casualidade pasou agora. 200 anos pasan nun minuto.